Señor conselleiro, teño que recordarlle que unha das primeiras medidas que tomou este goberno cando chegou ao poder en Galicia foi pechar preescolar na casa, un servicio fundamental para o noso medio rural que atendía a milleiros de familias no noso entorno rural e que se convertía nunha ferramenta pedagóxica e educativa imprescindible, valorada no contexto internacional, premiada dende todos os ámbitos pedagóxicos do ámbito europeo e que o goberno galego pechou sen ningún motivo, sin ninguna razón. Quero recordarlo porque eso simboliza, de xeito, eu creo que moi preciso, a verdadeira aposta polo ensino no rural deste goberno. Algunhas cuestións que quero aclararlle. Se hai un grupo que neste Parlamento teña denunciado, de xeito máis claro, a difícil situación pola que está a pasar o rural, o medio rural galego, eu creo que ese é a Alternativa Galega de Esquerda. Mesmo se nos ten acusado de ser catastrofistas, non entendo o seu discurso en relación a que eu, este humilde deputado, facía un discurso propio do mundo de Heidi sobre o medio rural, porque é absolutamente contradictorio. O verdadeiro autor desa magna obra, Galicia, o País das Maravillas, ese é o señor Feijóo. Dende logo non somos os deputados de Alternativa Galega de Esquerda. Nos non dibuxamos un cadro bucólico pastoril sobre o noso medio rural. O que defendemos son as potencialidades que ten o medio rural e o que defendemos son as potencialidades que ten o ensino rural que foi e é obxecto de estigma continuo, polo menos por parte da dereita. Eu sei que non hai unha línea clara a hora de separar o ensino rural no medio rural e no medio urbano, porque hai cidades que teñen escolas rurais na súa periferia. Tamén esas son obxecto da nosa atención. Non pretendo dicir que esas teñan que quedar fora de unha verdadeira aposta de impulso e pulo do ensino no rural. Por outro lado, cando vostede di que este goberno establece un límite de 5 alumnos para pechar unha escola, demostra claramente a súa falla de intención e de pulo político. Por que non se activan medidas cando unha escola nun medio rural comeza a perder alumnos? Previamente, de xeito preventivo, a que esta escola se xa pechada. Por que se agarda a que cheguen a 5 e despois se pecha de maneira irremediable? Que medidas se activan cando se aprecia que un centro no medio rural, nun entorno rural, corre o risco de ser pechado no futuro? Ninguna. Son os propios centros, son as propias comunidades educativas os que as activan. Temos a iniciativa, por exemplo, de Vilariño de Conso, que a través do seu concello puso vivendas a disposición daquelas familias a precios asequibles que quixeran asentarse no rural. Descontos nos precios do comedor, superando as tarifas impostas por este goberno e outro tipo de medidas co que consiguen salvar os seus centros. É posible salvar unha escola que está en peligro de peche, pero para iso hai que ter unha acción decidida política que este goberno non toma e que, polo tanto, se resume a anunciar na orden de catálogo o peche. Non basta con establecer un frío número. Cando se baixa de 5, se pecha e nada máis. Récord de peche de escolas ano 2003, verán de 2003, 51 escolas pechadas, señor conselleiro, goberno do Partido Popular. Eu falei dos inspectores, de algúns inspectores, e din nomes concretos, non xeneralice porque o máis explícito non poden ser, de algúns inspectores que actuaban como axentes políticos do Partido Popular a hora de pechar os centros. Polo tanto, todo respeto para os funcionarios independentes, ningún respeto para os axentes políticos do Partido Popular no exercicio da súa función pública. Hai poucos, pero hai algúns, e eu lle din os nombres concretos. Eu claro que fago un análise desagregado do peche de escolas e aulas e da apertura de peche de escolas e aulas. De que lle sirve o Concello de Ribeira de Piquín cando lle pechan a súa escola que se abra outro en Vigo? Non lle serve de nada. Ese balance non é favorable para ese concello. O peche dunha escola é unha perda irreparable, non comparable, e non merece, polo tanto, ningún tipo de análisis con que se abra outra escola. De que lle sirve o Concello de Cervantes cando se lle suprime unha aula que se abra outra na Coruña? Non lle serve de nada. O dato relevante é o peche de escolas e o peche de aulas. E, por suposto, celebramos calquer tipo de apertura, se de verdade é necesaria, como soe ser. De que lle serve
que lle poñan transporte escolar a un neno de 3 anos que ten que desplazarse 45 minutos pola xeografía galega, unha hora, a veces unha hora e media, levantarse ás 7:30 da mañá un neno de 3 anos, afectando seriamente o seu rendemento, que se lle diga que o ensino no rural está en moi boas condicións. Non lle sirve de nada, nin a ese neno, nin a esa familia. É necesaria unha política de pulo e de impulso ao ensino no rural, de valorización do concepto que se ten do ensino no rural. Encima, dende logo, que non se pode negar que a situación é moi grave, señor conselleiro. Vostede dixo aquí que a situación non era que nos dibuxábamos. Disimular a grave situación que está a pasar o ensino no rural, dende o noso punto de vista, é moi grave e, no que a vostede respecta, un feito tremendamente irresponsable. Gracias, señor Vázquez. Turno de peche, señor conselleiro.